Boas, chámame Mara e hoxe veño contarvos unha historia de cando eu era máis ou menos como vos. Hai moi pouquiños anos. A min o que máis me gustaba no mundo era xogar, e xogaba a unha chea de cousas. O que lle gusta a miña avoa é escribir na súa máquina de escribir. Mirade, fai así. Xa está. A avoa di que o mellor que aprendeu na escola foi a ler. E dende esas foi a súa grande paixón e nunca deixou de descubrir historias. Agora que se xubilou, o que fai é escribir na súa máquina. E escribe historias. Historias onde as mulleres son protagonistas. Pero pois aquí estou coa avoa. Ven a recollerme entón a escola se fai bo tempo. Paramos no parque. Monto no columpio, escalo polas cordas, atraveso a ponte movediza e baixo pola barra dos bombeiros. ¡O rescate! Entón, chegamos ao escaparate e ese día eu quedei ali, apegada ao cristal, porque entre a buxaina de madeira e o coche de lata estaba a boneca de trapo. E díxome, pois se tanto queres esa boneca, has de escribir unha carta de por que a queres tanto, a ver que cousas vas facer con ela, por que é tan importante para ti. Xa sei, xogaría moito con ela. Bueno, está moi ben, pero a verdade é que o que che pedía, Mara, é que explicaras un pouco máis polo miúdo. Margarida, xa sei, Margarida, voulle poñer Margarida. Agora xa teño o nome, así que agora podía escribir un montón de cousas. E a boa, quero a moito e prométoche que a vou coidar. A avoa gustoulle moito e dixo que yo ia dicir aos papás a ver se había algunha posibilidade de que me poideran regalar nalgún momento. E volvíamos á tenda. Hola, Margarida! Non estaba Margarida. Pero é que eu quería a Margarida, non quería outra boneca. Sí que era Margarida, ca súa coroa. Margarida tiña que ser unha princesa, desas que vivía na torre dun castelo e que tiña pois un tocador no que peiteaba o seu cabelo. Así eu era moi feliz xogando con Margarida. Íbamos ao parque, chegábamos á casa e xogaba con Margarida ás princesas. Unha tarde sí, outra tamén. Mara, ti non crees que Margarida está un pouco farta de ser sempre unha princesa? Sí, para que non sei que máis cousas podía ser Margarida, a verdade? A vos ocorresevos algo? Podería ser doutora, bombeira, tamén podería ser bombeira, nadadora, tamén podería ser unha chea de cousas, pero que a min non se me acordaba naquele momento. Avoa, eu quero que Margarida sexa como a ti, que aprenda a vida de moitísimas mulleres importantes na historia, e que a vaya contando por aí por todo o mundo, para que as nenas sempre teñan referentes e saiban que poden ser protagonistas das súas propias historias. Agora, eu medrei. E a avoa xa non está. Eu sigo a conservar a boneca de trapo, así como as súas historias, mentres eu sigo a construir a miña. Moitas gracias a todos e a todas por escoitar.